A todas e a todos. Imos dar comezo ao pleno ordinario número 3 do 26 de marzo de 2026. Para comenzar ca orde do día, empezamos pola parte dispositiva. O primeiro punto é a aprobación da acta anterior número 2 do pleno ordinario do 26 de febreiro de 2026. Alguén quer engadir algo sobre a acta? Partido Popular, Partido Socialista. Ben, pois entón pasamos a votala. Votos a favor da aprobación da acta? Laura, ti non te haces? Sí. Vale. Abstencións? Vale. Queda aprobada a moción. Segundo punto, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Inés, tes moción? Non, primeiro que sí. Eu teño unha moción de urxencia. Sí. Vamos a ver. Teño aquí unhas copias. Non pasa nada. Ai, señor. Ai. No parece. Que sabe o Deixame unha min, creo que van por aí 5. Sí. Non por aí 5. Ai. Bien. Señor Lago Álvarez, explica a urxencia. Sí. Vamos a ver, presento a moción por urxencia para que se me devolva un dereito. O dereito a poder presentar mocións. Más concretamente, para ser tal, esta moción presentei no día 15 de marzo de 2026, con tempo suficiente para que poudera ser levada a comisión informativa e posteriormente co ditamen que procedera levala a pleno. Isto non é algo novo, é algo que está sucedendo constantemente. A resposta da alcaldía é sempre a mesma cando non trae unha moción. Simplemente, é que non é unha moción, é un rogo. Os efectos, todo o que estamos facendo aquí, son tamén rogos. Insisto, solicito do pleno da corporación co seu voto favorable a que sea debatida a moción que se me devolva un dereito que se me está negando. Nada máis. Ben, sobre a urxencia, Partido Popular. Bueno, a moción urxente non a vemos, pero bueno, é verdad que reiteradamente pois as mocións, ainda que se presenten con tempo, non se traen a pleno. Nós non tiñamos coñecemento de que isto estaba presentado en plazo para traelo, pero urxente tampouco parece. Rematou? Sí, gracias, de momento, sí. Ben, esta moción foi presentada o día 15 de marzo, que se non me equivoco, foi máis ou menos o mesmo día que se enviaron a convocar, bueno, que se enviaron que se debería ter enviado a comisión porque cadraba un festivo no medio. De todas formas, se non se incluiu foi porque os dous primeiros puntos non son competencia do pleno e o terceiro punto é un rogo. E nós non somos quen
para modificar unha proposta de moción que inclúe vostede. Entón, como non lle vou modificar eu a súa proposta, se quere modificala tendo en conta que hai puntos que non son competencia do Pleno e outros que non o vamos a volver a repetir, pero pedirlle algo ao goberno municipal é un rogo, e instar sinónimo de pedir. A excepción deses 3 puntos, o demais nós entendemos que sí que sería asumible e útil, pero non podemos nós reventar a moción, así porque sí de boas a primeiras. Entón, por ese motivo non se incluiu. Partido Socialista? Bueno, nos, e eu personalmente, que fun a artífice, vou dicir así, no meu mandato de que o GES viñera para Muros, cando se creou o GES, creouse ca intención de subsanar os grandes defectos, os grandes carencias que había nos concellos que quedaban máis lonxe de onde había un parque de bombeiros. Entón, en aquela ocasión, eu formaba parte da FEGAM, e aí foi onde pelexamos desde Muros, desde o goberno de Muros, desde o goberno socialista, a concesión do GES ao noso concello. Por eso, nós, todo canto sea mirar, beneficiar ou adaptar a legislación ou a situación actual do GES á realidade, nós non podemos estar en desacordo, lóxicamente. E volvo a repetir, si foi unha labor dura, creo que recordaredes en este pleno e a xente do Concello de Muros que cando... Sobre a urxencia, señora. Sí, é que estou falando sobre a urxencia, señora alcaldesa. Entonces, cando se falou de crear o GES, había outro tipo de organismos nos pueblos pequenos e, de feito, había un ENOEA. Entonces, conseguimos, con varios argumentos, que eso viñara para Muros. Entonces, é lóxico que o Partido Socialista sexamos os máximos defensores do GES. Pero creemos que nós non imos a votar en contra a urxencia. Non a imos a votar en contra porque non nos parece mal que se debatera aquí o que pide o representante de Muros Centrado, con independencia de que os argumentos da señora alcaldesa de que hai puntos que non somos competentes o pleno para aínda que se aprobaran estes puntos aquí, caían en saco roto porque non somos competentes. Si somos competentes para instar a Xunta e a FEGAM impulsar unha regulación para dar traslados dos acordos a Xunta de Galicia e a FEGAM, pero para o resto non. E despois tamén temos que decir que consultadas máis dunha vez distintos profesionales de secretarios que pasaron por este concello, todo o mundo di que o modo que ten Muros Centrado de formular as mocións non é o correcto. Co cal, nós creemos que ese é o motivo polo cal a señora alcaldesa, que é a única que pode decidir se ven ou non ao pleno, é a que fai a orden do día e non o meteu, pois señal de que non, según ela, pois non é competencia do pleno, nin está redactado como unha moción, senón que está redactado como un rogo. A nós gustaríanos poder debatir esta moción para explicar cales son, ou ao mellor, cal sería a forma de conseguir estes beneficios para o GES que está pedindo aquí o representante de Muros Centrado e que os está pedindo, nos creemos que de forma inadecuada. Por eso, nós ímonos a abster en isto no da urxencia. Con independencia de que si se chega a debater a moción, nós imos a facer o mismo que dixo a señora alcaldesa, que habría que sacar varios puntos porque non son competencia do pleno, non estaríamos perdendo tempo, non somos nós quen ten que decidir isto. Pero sí, gustaríanos poder sacar un acordo plenario donde instáramos a Xunta, a FEGAM e
os organismos correspondentes as melloras e a actualización, se cabe, da normativa do GES. Rematou? Sí. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Bien, acaba de decir usted que non é urxente, entre outras cousas, que os dous primeiros puntos non son competencia do Pleno. Algo bastante grave que diga eso, porque os dous primeiros puntos son aceptar unha resolución xudicial no seu momento do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que di con toda claridade que os membros do GES en este caso de Muros, a través de un que si son bombeiros. Lle pido, nada máis, reconocer expresamente que o personal do GES realiza funcións equiparables ao servicio de bombeiros, de acordo co establecido polas resolucións judiciais. Non é máis que iso. E non diga que sobra, Se di que sobra, malo como demo, Dicir que as sentencias se pode estar a favor ou en contra, pero hai que acatalas. É dicir que sobra. Bueno, o tema de garantir o recoñecemento efectivo de todos os dereitos laborales, que é o que está pedindo no segundo punto, que correspondan a esa condición. Tumba, nada máis. Un reconocimiento. Que me podrá explicar, non, é que ahora mesmo estamos que RPT, isto, tumba, tal, que sí, que podrán explicar. No conxunto de todo, unha vez máis, non queren e non queren. Nada máis, non é máis. Non hai moitas voltas que darlle, pero eu me quedo contento con presentar esta moción. O que pode dicir alguén que non é urxente, jamás lle votei en contra de unha moción presentada a quen di que non é urxente. Vamos, faltaría máis. 1000 perdóns, xa rematei. Partido Popular? Non sei moi ben se iso iba por nós non dixemos que fóramos a votar en contra. Dixemos simplemente que é un tema que supoño que terán que tratar co comité de empresa ou a adaptación do convenio a estas cousas e me imagino que o estarán facendo ou deberían estar facendo xa que están ca RPT e o demais, pois, bueno, se a sentencia está aí xa non hai que... Nós non temos nada que decir, a catala e punto. Como digo, non me parece que isto sea un tema menor que se poda tratar así de imprevisto, porque a problemática do GES pois levámola arrastrando xa tempo, entonces creo que merece un tempo e unha dedicación e un estudio un poquinho máis profundo que o que podemos facer aquí agora, así a bote pronto. E pola nosa parte, pois nos gustaría que se falara do SEMA, pero con un pouquiño máis de serenidade. Ben, rematou? Sí, gracias. Señor Lago Álvarez, as sentenzas hai que acatalas. E esa sentenza que vostede fai referencia está acatada e así o dixo o tribunal, que é quen o ten que dicir. Pidiuse execución de sentencia e executouse a sentencia. Outra cousa é que a persoa en concreto non lle gustase como se executou, pero o tribunal deulle razón ao Concello cando dixo que estaba a sentencia executada. Iso non lle contaron? Ah, vale. Sí. Pues igual era unha parte que se escapaba. Esa sentencia non lle recoñece a categoría de bombeiros. E nós non somos competentes para recoñecerlle a categoría de bombeiros. Nin o Pleno, nin tan sequera eu como alcaldesa. A categoría de bombeiros precisa outras vías para o seu recoñecemento. Nós non podemos chegar aquí e sería unha irresponsabilidade por parte de todos os membros do Pleno da Corporación recoñecer unha categoría, como vostede di aquí, cando o Pleno non é competente e faltan os informes de procedemento que farían falta. Non se pode chegar aquí e, mira, voulle pedir ao Pleno que pida que reconoza que teñen a categoría de bombeiros, porque o procedemento non é ese. E isto non implica menosprezar o traballo do persoal do GES. Implica que cada cousa necesita o seu camiño. E isto que está facendo vostede aquí é todo fume, porque a realidade é que inda que daqui saísemos con un voto favorable por unanimidade, non estaría avalado ese recoñecemento. Polo tanto, se quere retirar os puntos que non son competencia do Pleno, que son os dous primeiros e o terceiro, que é un rogo, que é o que lle digo sempre,
por nós non hai problema. Pero nós non imos a votar algo que é nulo de pleno dereito, porque non é o pleno o órgano competente para ese recoñecemento. Partido Socialista? Sí. Bueno, efectivamente, non é o pleno competente para recoñecer que o personal do GES ten... Non é o pleno, non é a sentencia, eu leína e non di o que pon aquí na moción, non di isto. E, sin embargo, nós somos partidarios de que se debía dedicar tempo a adaptar a normativa existente e que do GES, a normativa pola que se rixen ahora mesmo, porque temos que pensar que o GES, cando se creouse unha figura nova, non existía o GES. Non había GES, non nos metemos no convenio de non sei quen ou a normativa do GES é esta. Fíxose nova. Pasaron non sei cantos anos. E ningún goberno de Muros, e si gobernos de outros concellos, adaptaron parte das súas ordenanzas e cambiaron parte da normativa do GES. O Concello de Muros, con todos os gobernos anteriores que hubo, menos con noso, non se fixo nada con respecto ao GES, non se fixo nada. É triste, pero é así. Que sería a oportunidade esta de facelo? Se se hubiera pedido, como había que pedilo, e se hubiéramos... eu creo que non debíamos de perder a oportunidade de instar a Xunta de Galicia e instar a FEGAM a impulsar unha regulación acorde ás necesidades diarias do GES. Eu recordo, estando na oposición, que cando gobernaba aquí... non sei como se chamaba, compromiso, como se chamaba? Non sei como se chamaba, bueno, como era? Compromiso por Galicia, era? Sí. Bueno, non sei como se chamaba. E cando gobernaba, quiso anular o GES, porque lle parecía que non cubría que os cartos, que estábamos gastando cartos. Ese debate é outro debate distinto. Si o servicio cubre os gastos ou non cubre os gastos, eu creo que é outro debate totalmente distinto. O importante é o servicio que nos dá a nós o GES en Muros. Nunca na historia tuvemos un servicio como este. Que é importante defendelo, sí. Que ao mellor deberíamos salir hoxe daqui instando a esos organismos que revisen a regulación do GES. Eu creo que sí. Que se non é... Si o señor Lago Álvarez non, en vez de decir, bueno, non me dan todo o que pido, pero vou conseguir parte e con eso non lle vale, pois eu creo que en outra ocasión, desde o grupo de goberno ou en unanimidade con todo o pleno da corporación, debemos ser quen de sentarnos, de defender o GES, porque é un servicio imprescindible no noso concello, porque, como sabemos, estamos lonxe de todos os lados. Estamos a non sei canto de Corcubión, de Santa Comba, de Boiro, que son os parques de bombeiros máis próximos. E temos a suerte de ter un GES que funciona fenomenal e creo que desde aquí, desde o Concello de Muros, deberíamos ser quen de defendelos. E eu vou ser a primeira porque que irades que non, pois fun quen pelexei por este servicio e gustaríame moitísimo que seguira e melloralo. E, bueno, pedirlle ao representante de Muros Centrado que, por favor, non retire a súa moción e deixe que se acorden aquí por lo menos o punto 4 e 5. Señor Lago Álvarez. Xa ocupei 2 turnos. Pero ten dereito a pechar a ronda, home. A ronda. Iso non ben escrito no libro, pero bueno. Non teño moito máis que decir. A moción presento en estos términos e non teño nada que modificar. Se hai unha sentencia, apelo a esa sentencia, simplemente pido que se reconozca expresamente que o personal do GES realiza funcións equiparables ao servicio bombeiro, tal como di a sentencia, tal como di a sentencia, non de outra maneira. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda denegada a urxencia. Bien.
Ben, seguimos co punto de mocións de urxencia. Hai máis mocións de urxencia? Entón, vamos agora co... Temos por aquí a sentencia. Dar conta das resolucións de alcaldía número 159/2026 do 18 de febreiro ata número 256/2026 do 16 de marzo de 2026 e das actas da Xunta de Goberno número 4 do 20 de febreiro e da número 5 de 4 de marzo de 2026 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta. O punto cuarto é a dación de conta da liquidación do orzamento do ano 2025. Non me vou a estender demasiado coa dación de conta, pero sí destacar que, hai a liquidación do orzamento danos un remanente de tesourería positivo de 958.378,67 euros, o cal quere dicir que a tarefa de contención de gasto e mellora de tesourería que se levou a cabo durante o exercicio pasado deu os seus resultados. Punto quinto, rogos e preguntas. Quedaron pendientes do último pleno un par de preguntas. O Partido Popular preguntou cando se ia facer o bacheado do Artón. En aquel momento eu non dixenlle que non o sabían. Bueno, contestolle que xa estaba feito. Non, eu tiña posto como pregunta. Fixemos un rogo de que se bacheara, que xa sabemos que atenderon, gracias. Xa estaba feito. Preguntou pola facturación dunha empresa deste concello. Teño aquí as facturas, pero un momento que ellas digo... Onde as metí, non? Aquí. Ben. Monitor deportivo do 23 ao 20... que son distintos conceptos. Monitor deportivo do 23 de novembro ao 20 de decembro, un mes, 1.225 euros. Cursos de cociña, 2.300 euros. Socorrista para piscina en marzo, 1.406. Preguntei pola facturación do ano pasado. Sí. Perfecto. Sí, son... Estaba a decir, como dixo Marcos. No, marzo do 25. Perdón, 1.406, me dixo. Sí, 1.406. Curso de cociña de xaneiro e febreiro, 2.300. Distintas festas infantís de Entroido, do 3 de marzo do 25, 4 de marzo do 25 e 7 de marzo do 25, 1.400. Piscina en febreiro e piscina en marzo, 3.418. Unha actividade de xogos tradicionais, 349,97. Monitores de tempo libre, obradoiros e actuacións, 2.883. Socorrismo na piscina municipal, en xuño, aquí son servicio na piscina municipal, servicio de socorrismo na piscina municipal de Muros, día 23 de xuño de 6 a 10, servicio de socorrismo na piscina municipal día 25 de xuño en horario de 10 a 1, e de 6 a 10:30, socorrismo na piscina municipal o 26 de xuño en horario de 8 a 12, servicio de socorrismo na piscina municipal, varios días así con distinto horario, 710, que veñen sendo, estas son horas de verán. Proxección cinematográfica e xestión de actividades culturais no auditorio do Centro Cultural e Xuvenil de Muros, venres, sábado e domingo durante os meses de xuño, xullo e agosto. Estos son 3 meses, 2.600. Un evento infantil con hinchables, 260 euros. Actuación disco chocolate, 1.875. Sí. Horas da piscina de socorrismo, 2.979, son tamén varios días alternos. E festas infantís, esta está repetida, que son as festas infantís de Entroido, perdón. Esta colouse me quedo 24, tengo que perdonar. Esta colouse me era unha factura do 24. Son esas as que hai do ano 25. Correxir
o señor Lago Álvarez preguntou pola auditoría do Consello de Contas, eu contesteille que se recibira o borrador, pero teño que corrixir que foi un erro, non estaba recibido, e incluso preguntamos e ainda non está tampouco en fase de elaboración do borrador. Foi un erro meu que non sei que foi o que vin que me pareceu que era e non era. Ben, rogos e preguntas para este mes, Partido Popular. Gracias. Perdón, con permiso, cuestión de orden. Falta por contestarme algunha outra pregunta que quedou pendiente. Unha delas era o montante das cantidades reclamadas, os vendedores ambulantes, o conxunto da cantidad reclamada nos anos 24 e 25. Vale, pois esa non pasóuseme, apuntoa para o vindeiro mes, vale? Partido Popular. Pois nada, temos un problema con un decreto, señora alcaldesa, porque o número 164, que firmámoslo as dúas. Este é máis eu. Inda hai veces que a plantilla, que se recurre a plantilla bella e sale o nombre... Xa se ve que non renovaron moitos modelos. Nada, é que eso, que bueno. Xa sei que os funcionarios acordan moito de min, pero... 164. É o 164 do 2016, entendo, non? Sí, de 18 de febreiro. Bueno, íbamos a agradecerlle que nos fixeran caso rogo de Bachado de Artón, pero xa dixo vostede que estaba feito, pois, ben. Tamén queríamos saber se outro rogo que lle fixemos, que era de sacar a caseta do Cachón, se o puderan facer. Non, non está feito. Vale. Contounos o último pleno, igual que no pleno de novembro, que os pregos do camping estaban pendentes da elaboración dos planos. Tamén nos lo contestou o mesmo no pleno de novembro, entón queríamos saber se avanzaron algo. Polo que me di o noso delineante, que é quen está facendo os planos, están casi listos, pero bueno, non son uns planos fáciles de levantar, sobre todo porque queremos que quede reflexado todo o máximo posible. Bueno, vostede coñecerá como é o edificio do camping, ca cantidad de recovecos que ten, está lle dando traballo. Pero bueno, están en elaboración. Moi ben. Se hai algunha novedade respecto do cementerio da Atalaya? Pois sí, teñen plantexado abrir. Bueno, dixéronme que querían abrir para o mes de abril, pero que probablemente se retrasen un pouco. Porque as obras e quen é o que o abre? A mesma empresa. A empresa concesionaria quen o abre, non se fixo cambio de empresa. Bueno, xa lle comentei no pleno último que había un anuncio por aí de un funerario de Santa Marta ou non sei o que era, non me acordo moi ben. Tamén nos comentou... A mí o que me deixaron no coche era da mesma empresa. Deixaron polos coches varios papeles e eran da mesma empresa. Nos comentou tamén no pleno de xaneiro que xa pagaran algunha axuda das do casco. Queríamos saber se pagaron algunha máis, porque había 4. Teño que revisalo. Están prácticamente todas listas para pagar, Pero creo que non. pero non lle podo dicir exactamente se xa se fixo o pago. Prácticamente están listas. Xaneiro díxonos que xa se fixera algún, creo recordar. Pero digo yo de todas. A obra de Rebordiño, cando empezou? Cando empezou a obra de Rebordiño? Por aí. Sí, eu creo que en marzo do 25. Eu creo que comezou en marzo do 25, tranquilamente. Digo yo de memoria, pero... E esta certificación que se lle pagou é a primeira? Sí, sí. Non son vos ni para cobrar. Hai algún avance no tema do orzamento? Pois no tema do orzamento sí que hai avances. Faltábanos acabar a parte de persoal, porque
bueno, bastantes modificaciones entre baixas, traslados e tal, e creo que mañán mismo que nos lo van a entregar e a partir de aí sentarémonos para acabar de perfilar o presupuesto. Moi ben, moitas gracias. Pois nada máis por hoxe, gracias. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, alcaldesa. Tiña eu tamén previsto falarlle deste lixeiro error no decreto 164 sobre un tema relacionado co... Bueno, aparece usted firmando o decreto, por suposto, pero aparece nomeada a compañeira Doña Inés. Pero resolto. Errores tenos calquera. Continuo. No mes pasado, pleno, se aprobaron uns 5 actas. A día de hoxe, a hora de 8 menos cuarto, na páxina do Concello, solamente a última acta é a de 30 de outubro do 25. E rogo, xa sei o que pasa, dicir que hai moitísimo traballo, moito que facer, e iso, bueno, pois vai con lentitud. Que sean incluídas as actas na páxina de transparencia do Concello. Vou por aquí. Vamos a ver. Bien. Non é un decreto, nada. Volvo cos reparos de intervención, pero a contestación xa me conozco. Non me preocupa tanto porque xa no seu momento lle terán que dar conta ao Consello de Transparencia de Galicia. Concretamente, tanto do mismo da relación de bens inmobles da entidade, etc., contestaránlle ao Consello de Transparencia de Galicia sin maior problema. Bien, número 5, tema das aceras en Agra de Baño e Boavista. Están nun estado bastante mal. Me podrá decir, pois hai que facer moitas máis cousas, é verdad, etc. Pero aparte de todo, as subidas a determinados sitios quebradas, ervas por todas partes, tal. Entendo que as ervas do plano son competencia do Concello. As ervas que están encima da comarcal 550 son competencia da Xunta de Galicia co departamento que corresponda. Entendo que non estaría de máis, unha vez, de outra, insistir, Xunta de Galicia, carreteras, isto está feo, moi feo. Ou avisade, a ver se en vez destas ervas, plantamos a erva luisa ou plantamos tomates ou cousa polo estilo. Por lo menos aproveitalas para algo. Dígolle que o arranxo das aceras vai recollido na obra de saneamento que vai dende o colexio a Laxeiras. É verdad que non se aprobou na súa, en todo o seu transcurso, porque os cartos non chegan para facelo en todo o seu transcurso, pero o primeiro tramo xa está aprobado e leva a reposición das aceras. Entón, podolle dicir, a día de hoxe, que hai proxectos, un deles xa aprobados, as outras dúas bases con falta de financiamento. Pero están feitos. E a reposición do saneamento leva consigo a reposición das aceras. Moi ben, o que estaba pedindo era unha limpieza inmediata, xa que se contou con personal, pero se está tamén recollido, pois que esperen os veciños e viandantes que esperen. Camiño do Reboredo en Esteiro. Isto, as fotos falan por si solas. Esta foto me pasaron fai uns 10 días, igual temos a suerte de que este reparado. Unha, reparar isto, e outra, o limo todo que hai no sitio, que é bastante peligroso para os viandantes que pasan. Bien. Entendo que sí. É un rogo, non, señor Lagual? Sí, rogo lle teño en consideración que o Camiño do Reboredo, esa parte, pois está en condicións de peligrosidade pública polo seu estado. Bien. Lixo no Parque Empresarial de Serres. Ben, vamos, eu non sei isto, é que me vino que tiña cabelo, e veo todo o mundo. É unha tristeza. Alguén está utilizando
a entrada, bueno, non se lle pode chamar aceras, para volcar cantidad e cantidad de lixo. E dá a impresión de que é un lixo de unhas obras, unhas obras. Ródolle que se mire por isto, porque isto que está facendo é invitar a outra xente a ir tirar por aí. Si fora isto consecuencia de unha obra pública do Concello, quero recordar que no presuposto se recolle que os refugallos serán en euros, serán levados a punto de non sei que non sei canto, pero é que isto así non porque está invitando a máis xente a facer tanto do mismo. Continúo. Vamos a ver si é isto. Vamos a ver, boletín oficial da provincia do mércores 11 de marzo de 2026, boletín número 47. Nos fala resolución por que se aproba a concesión, provisional, de subvencións correspondentes a programa subvencións ás agrupacións, asociacións de agrupacións de voluntarios de protección civil da provincia da Coruña para a realización de isto, aquelo e aquelo outro. Me collo os que pediron e Muros non aparece. Pois, mire, Muros pideu subvencións para a protección civil. Non lle podo dicir exactamente se é esa resolución ou se é noutra, pero sí que se pediron cousas, non? Sí, pideuse. Pero sí que se pideu, igual non é esa liña, porque hai distintas liñas. Sí, isto sería, se me permite, para a realización de actividades durante o ano 2026, actividades. Aí parece un paquete aberto, unha caixa aberta a poder pedir unhas e outras cousas. Pero, en todo caso, habrá que revisar unha se se pideu, con cargo a isto. E outra, se sendo isto provisional, que pode que xa, a estas alturas, pois teñamos unha resolución definitiva. Bien. Continúo. Entendo que é un rogo que se revise, non? Sí, un rogo. Roga que se revise. Un rogo, chamaríalle alguén lle chamaría un rogo inmisericorde. Vamos a ver. Faleille no último pleno do lavadeiro do Camiño do Souto do Tal e faleille do mal estado que está ese tramo. Fíxose algo? Pois, Laura, foise o Camiño do Souto ou... Usted, xunta a petición esta do Camiño do Souto do Tal, fixo outra petición de outra serie de camiños, actuáronse nuns e noutros, pois todavía non chegamos, pero iso non quere dicir que non vayamos na medida das nosas posibilidades. Pero en definitiva non se chegou ali. Ali non se chegou. Ali non se chegou. Bueno, vale. Da mesma maneira, e continuo, espello sental, faleille de un espello necesario, fíxose algo. Xa sei que os espellos son caros, pero os espellos axudan a que non haxa accidentes. Antes de colocar un espello, ten que ir a policía local ou obras para ver se o sitio é adecuado para colocalo. Non vamos chegar a colocar un espello fora. E non sempre os sitios que a xente pide son adecuados para poñer un espello, porque hai veces que polo e non ves, por moito que o poñas. Como? Sí. Verdad. Sandra, colle o micro que senón non che escoita. Dijo que hai zonas onde se solicitan espellos que non é competencia do Concello. Por exemplo, se solicitan espellos que teñen que ir colocados explícitamente na comarcal 550, hai que solicitar un permiso a carreteras. Non podemos colocalo porque sí. Solicítase permiso a carretera. A veces dánolo e a veces non, dependendo de onde vaya, claro. Ai, Dios mío, como está? Non pasa nada. Non pasa reino. Con respecto a iso,
de colocar no seu momento fai un ano e pouco, ou menos de un ano, por parte da Dirección Xeral de non sei que carreteras da Xunta de Galicia, puxo a informaron, fixeron plano, dixeron onde iban a colocar uns postes indicadores de aquí para o autobús ou para máis adiante tal. Eran marquesinas. Eran os postes. Eran as marquesinas. Os postes, eu me refiero aos postes. Bueno, que a marquesina tamén é importante e interesante. Se non son os postes, retiro, non digo nada, pero eu leino. Non eran precisamente marquesinas. En algún caso, tiñan que, un sitio dun metro cuadrado, pois tiñan que expropiar. Marquesinas. De un metro cuadrado. Era o cacho que lle tiñan que coller o terreo. Sí, de feito fixéronse, creo que foi o 11 de marzo, estiveron aquí facendo os pagos das expropiacións. Creo que foi o 11. Non estabas ti? Non, pero tiña no pedido. Pero cando vieron a firmar, tens que saber o día, porque era un día que estabas fora. Eu o 11 estaba fora. Pois ese día, sí. Por eso te dijo, soname que era o 11. Sí. Bien, visto. Continuo. Falei no pleno pasado dos contedores de vidrio e da necesidade de reparalos. Deles xa falei en xaneiro, preguntei en febreiro e volvo a dicir, pese a información que usted nos dou, de que cada 15 días viñan a mirar se estaban ou non estaban, ben, por parte da empresa que lle corresponde, están xa amañados. Falaba concretamente de dous, pero, bueno, non estaría de máis que os mirase en todos. Un concretamente aquí, en frente do que foi o banco de... En frente do Bartousiño, do que é o Bartousiño, de toda a vida. Aí hai un contenedor roto, pero sí, en frente do cocotero ese. Máis para lá. E outro en frente do bar Carmiña. O problema de que o miño para que lle abra as comportas pero ese era de papel, non era de vidro. Eran de papel. Ese era de papel, non era de vidro. Andar ca gafa do chino non é cousa boa. De papel. E de vidrio. De vidrio lle falo despois. Amañaron algo? Non nos deron traslado de se o cambiaron ou non. Non. Non lle podo dicir que non. Rógolle que insista no particular, porque vai que acabar o homiño tirando a farola e deixando toda a calle da carretera, toda a avenida sin luz. Bien, dos contenedores de vidrio, pois lle falei moi concretamente de que pensen, vamos a ver, sacar un bando, unha instrucción que diga que ás 2 ou ás 3 da mañán non se pode tirar vidrio nos contenedores. Habrá quen lle guste, quen non lle guste, pero concretamente aquí na calle de abaixo hai establecimentos de hoteles ou pensións, etc., e non apetece nada que unha persona que está dormindo se vexa despertada por o ruído de tirar un bocoi de cristales, de botellas, etc., que fan ruído, hai que entender. Entonces, iso hai que darlle medianamente unha solución, como sea, pero darlle unha solución. Señor Lago Álvarez, non son eu amiga de defender o ruído na rúa e demais, pero os bares fan o baleiro e limpan cando pechan. Entón tamén é cando pechan, cando teñen que sair a tirar o lixo. Non van vir a propósito ás 8 da mañán a tirar o lixo cando mellor pecharon tarde. E o momento de tirar o vidro ao contenedor son 2 minutos todo máis. Tampouco é nin é tampouco un ruído tan estridente. É ruído, pero bueno, un frenazo da rúa, dun coche, casi fai máis. Neste caso, eu non son partidaria de prohibir que se bote o lixo pola noite a basura. Bien, continúo. Boletín oficial da provincia de 25 de febreiro.
Vai 4 días, máis ou menos. Número 37, di resolución por que se aproba a concesión definitiva de subvencións correspondentes ao programa, ao número que é, Programa de subvencións a concellos e outras entidades locais para financiar gastos de personal técnico nos servicios municipais de deporte en 2026. Aquí prácticamente a totalidade dos concellos que podían pedilo están aquí. Non vexo muros. Si non o pedimos é porque non temos persoal que cumpla os requisitos desa subvención. Si non, pedíamolo, porque pedimos, enganchámolos todos. Pero en outros anos si se pedía. Pero non temos o mismo persoal que outros anos. Cando antes tiñamos unha coordinadora en deportes que está nunha excedencia e o seu sueldo pagábase con esa axuda, con esa subvención. E agora, como non está, pois non hai. Continúo. Vamos a ver, o decreto número 172 de 2026, este ano que estamos, por suposto, recolle un pago a determinada persona de 1.919,50 euros con 50 céntimos. Me di aquí, pasa que non me explica gran cousa, sempre polo problema da falta de espacio interlineado, unha cousa e outra. Dúas charlas, en principio, a ver o que é, 1.919 euros. Charlas teatralizadas, temática violencia nos videoxogos e prevención da violencia de xénero, sin pacto de Estado. Pacto de Estado me supoño que é quen vai pagar isto, os poucos cartos que deron. Que charlas foron e cando foron? Non son as que se lle mandaron os colexios? Nos institutos. Os institutos. Pero non será no fondo, en novembro. Entendo que foi en novembro, pero vou mirar. Foron actividades que se mandaron aos institutos que veñen financiadas con cargo ao Pacto de Estado. Creo que eran obras de teatro, non, Maruxa? Sí. Pasa o micro, que senón Manolo non escoita. A ver, son charlas que se fixeron pola campaña do 25 de novembro do 2025, fixeronse o día 24 de novembro nos institutos Fontexería e as Insuas. É unha charla teatralizada, é dicir, en forma de teatro sobre a violencia nos videoxogos. Bien, vale, visto. Visto. Continúo. Isto está... Tema de ambulantes pendiente, contedores de cartel de papel está. Sí, vou recordar algo con respecto ao pabellón de Esteiro, pabellón Xosé Lago. Concretamente, na acta número 3 da sesión da Xunta de Goberno Local Extraordinaria e Urxente do 3 de febreiro de 2025, por certo, unha acta tremenda no contido, tremenda porque durou solamente un minuto, pero fixeron moi ben en materializar a declaración de intencións do grupo de goberno. E voulle preguntar, acordo de declaración de intencións, voulle preguntar, fala de tres actuacións, saneamento en Vistabós, está recollido por acordo do pleno, non? Saneamento en Vistabós. Non está aprobado polo pleno. Ainda non, bien. Non está aprobado polo pleno. Arranxo do parque de Ventín da Vieira, sí. Bien, estupendo. E arranxo da coberta do pabellón Xosé Lago en Esteiro. E pregunto, a estas alturas, por que? Supoño que terán encargado, polo menos falouse en algún momento deso, que terán encargado polo menos un proxecto, un estudio, un algo, para darlle unha satisfacción a xente de Esteiro. Vamos, é que non é normal. Contéstoche. A semana que ven... Perdón, eu non son quen ten que decir que tens que contestar. No, pero dixenlle eu que contestar. A semana que ven entréganos o proxecto da cuberta e máis do saneado todo o pabellón, o que é o ferro, a pintura, o proxecto non só vai ser a cuberta, que vai ser...
sacar a canalización interna, facela externa, cuberta con aguas, todo o que é o pintar e tratar o ferro. Dixen que iba a ser antes, pero por motivos persoais de saúde foi. Motivos de saúde, Motivos de saúde do arquitecto que está facendo, retrasouse. Pero Houbo que facer un cambio de arquitecto por problemas de saúde graves. Este tamén. Bueno. Enfermamos todos. Está adxudicada a obra. Pideuse un proxecto primeiro a unha arquitecta que cando casi o tiña listo tivo un problema grave de saúde. Un problema moi grave. Sería o mismo que cuidarse. Bien. Non. Hasta cadra que non. E despois cambiouse e volveuse poñer malo. A semana que ven está. Continúo. Eu non tardo moito, que son 4 cousas. Falo o decreto factura por importe de 2.904 euros no decreto 172/2026 de 19 de febreiro. Me di que é o nombre que sea Servicio de Asistencia Técnica Arquitecta Concello de Muros, mes de xaneiro, 2.904 euros. Me quero informar, decirme, porque eu cando, igual non teño acceso a todo, vamos. É dicir, cando vexo moito informe de temas relacionados ca oficina de urbanismo do asesor, o don Carlos. Bien, pero desta señora non vexo nada. Que é o que se fai? É a arquitecta. É a arquitecta que temos. Si ve as actas das xuntas de goberno, moitos dos informes de licencias, a gran maioría, van asinados por ela. Non. Son os únicos que se reflexan nas actas. O informe xurídico. No, pero o xurídico fai referencia, cando lees o informe xurídico, di, en referencia ao informe técnico redactado pola arquitecta colexiada, o informe xurídico fai referencia ao informe técnico. Pero hai dos sempre, técnico e jurídico. Na acta queda reflexado o xurídico. Na acta solamente se Na pode acta o xurídico. Sempre dos. Sí, pero na acta reflexas o xurídico, pero o informe xurídico fai referencia ao informe técnico. E o informe técnico elaborado por a arquitecta colexiada tal. Emítese informe polos servicios técnicos municipais. Bueno, pois... Teñamos paz, non pasa nada. Mira, vamos a ver, continúo. Isto dámoslo o número 14, o damos por visto. Bien. Con este salario, pouquiño trucando no anterior, con este salario que me di 2.904 euros ao mes de xaneiro, polo menos di aquí mes de xaneiro, que tipo de contrato ten esta persona e como foi contratada? Ten un contrato menor. Supera os 18.000 euros. Non está todo ano. Non está todo ano. Pim. Si pudera cantar, cantaba aquelo de collín, toxos e flores, pero bueno. Contrato menor, existe ese contrato. Está firmado pola persona que actúa. Que non sei nin quen é, nin a vin nunca adiante. Leva a tramitación correcta para un contrato menor. Moi ben, vale, bien. Vamos allá con isto. Fai uns días, non moitos, recibín desta Santa Casa un ingreso de 1.217 euros, unha cousa, con algúns céntimos ou con unha cousa no sitio, non? E me dou a impresión, fixen idea de que sería o que as asignacións por asistencia a plenos
Non é a asignación dos plenos. Acabo enseguida. Me dou que sería a asignación por asistencia a plenos e comisións, etc., do ano 2023 que aínda non cobrei. Usted di que usted renunciou tumba tal. Eu, pagolle, dentro desto lle pago un rogo, xa que di que ten unha gran carpeta miña ao lado de non sei onde, da súa mesa de despacho, que revise os tal. Por qué? Porque resulta que dixen eu, extrañoume atención os céntimos a que non foran cantidades cuadradas. Porque resulta que vin nos decretos, pois un decreto seu ordenando o pago aos grupos políticos da corporación, ordenando o pago, etc. Entón, vin unha cantidad, outra, muro central, 1.217 euros, que non... Bueno, e dixen, isto non pode ser. Non nos quere. Como di unha amiga miña, en vez de dicir isto é un error, di isto é un horrore que se salten de tal maneira a base 40 das bases de execución do presuposto municipal, que en ningún caso fala de que se pague por anticipado. En ningún caso falan as bases, a base 40, de que se poda pagar por anticipado as asignacións aos grupos políticos. É que ainda non pagáramos o 25. Ainda non pagáramos o ano 25. Non vai por anticipado. Alcaldesa, vou que vou. Usted fala aquí do ano 26, incluso en algún momento, no seu decreto, ordenar o pago, realizar o pago material das cantidades recollidas no punto segundo da parte dispositiva desta resolución. Bien. Previa xustificación na que se fará constar de xeito expreso, etc. Non nos justificou. Pero é que non hai justificación. Non se trata o ano 2026. Se isto foi así no ano 2023, na parte que corresponde a esta corporación, no ano 2024 e o ano 2025, por que non se me ingresaron a min os cartos? Que, por certo, non os quero. Mañán dou orden de que devolvan os cartos ao Concello, os 1.217 euros. Eu non necesito dese capital para exercer a miña función de concelleiro. E lle digo máis, non lle vou dar máis voltas a isto. Teño xa preparado un recurso de reposición contra o seu aquilo. Vamos, así de claro. Porque se isto é pagar o ano 2026, por que non se me pagou a min tamén o ano 2025, o 2024 e a mitad do 2023? Eu creo que é un erro, o 25 non se pagou. Por que? Vamos, é así. Home, non poño a man no lume, pero eu creo que é un erro porque o 25 eu diríalle que non se pagou. Non, se me dá igual... Manolo, que non se pode pagar. Non se pagou o 25. O 25 non se pagou, este é o pago do 25. Cuál está para fecha? Seguramente se puxo mala fecha, e se puxo 26 en vez de 25, pero é que o ano 25 non se pagou. Ni no cobrou usted, ni no cobramos nós. É o 24, é o 23, se é desta maneira... O 24 sí que se pagou. Bien, é a mitad do 23, se é desta maneira. A mí non se me manda, que non nos iba a querer, non nos quero. Porque boteille contas do que me costaba pagar a gestoría, pagar os 240 euros ao banco da conta de asociacións ou non sei que historias, unha cousa e outra, e dixo, non, casi teño que poñer cartos. E non. Isto se refiere, alcaldesa, se refiere ao ano 2026. O 2026, por anticipado, cando a base non recolle, a base 40 non recolle para nada que se poda por anticipado. E usted mesmo, ou que nos escribeu, o sabe, porque di previa xustificación. É por min que repartan os cartos que queiran. Non dá igual, para facer ese pago. É un problema de que tantas e tantas veces, xa cago, tantas e tantas veces, tantos e tantos decretos, se exige aos veciños, cumple, hombre, hai que dar
a lei para todos, en principio xa o Concello pois dando... Pero ese diñeiro ingresaron na súa conta? Sí. Eso sí que é unha irregularidade. O que? Foi ingresado. Non vos ingresar. Se yo ingresaron na súa conta personal del, eso sí que é un irregular. Na miña conta particular. Pois, bueno, pois... Pero é que xa non lle aportei, perdón, non lle aportei conta, porque estes cartos non os quero. Señor Lago Álvarez, por non enredar demais, debe haber un error na redacción do decreto, son os pagos do ano 25 e refírese esa previa xustificación, porque os grupos presentamos a xustificación do número de concelleiros que tivemos durante o ano 25. Eu non podo, espero que non se me marche ningún daqui a finales do 26, pero eu non podo dicir a primeiros de xaneiro que durante todo o 26 fomos 4, porque non o podo certificar, podo certificalo do 25. E como a min, o resto de grupos. Por iso, a xustificación é a do ano anterior. Porque unha das cousas que se pide é que se diga cantos fomos durante o ano anterior. Entón, a primeiros de ano non se pode dicir cantos fomos durante todo o ano. Son explicacións sencillas. Decirme que isto está mal redactado, que non corresponde ao ano 2026. Pero é que é o que lle acabo de dicir, que probablemente haxa un erro na data. Bueno, pues probablemente haxa un erro en como se puxo a data. Alcaldesa. Haberá que revisalo, pero é o pago do 25, que o 25 non se pagou. Eu digo con todo cariño, estos erros e tumba tal, agradezco que non sean médicos. Eu estaba difunto xa fai tempo. Como, perdone? Agradezco que non sean médicos. Os erros teñen un hasta aquí. Un hasta aquí. Señor Lago Álvarez, vostede sabe o número de documentos que firmo eu ao día? Sí, eu sei. Non o sabe, vostede sabe os decretos. Os decretos. Claro, pero non son os únicos documentos que asino eu. Que se me escape unha data cando me mandan a firmar e que en vez de poñer 25 poña 26, pois eu digo que eu tranquilamente firmo como uns 60-70 documentos cada día. Bueno, que non son decretos, pero non volvo sobre ese tema. É un erro, escápase a calquera. Vamos a ver. Sobre ese tema non, pero voulle pedir na mesma base 40 execución, apartado F nos di: en virtude do principio de publicidade activa por tratarse de información en poder da Administración, a asignación de cada grupo político municipal, así como a xustificación anual de utilización dos fondos transferidos, deberá constar debidamente publicada no portal de transparencia do Concello. Non está. Pois teremos que revisalo. Sí, reviso. Non son eu a persoa encargada de poñer a documentación no portal de transparencia, pero vou no revisar. Bien, e con respecto a isto mismo, había unha terceira cousa, pero xa me dá igual. Bien, me dá igual, xa me dou porque saco de aquí, deño para aquí. Sí. Algo que me chamou a atención, que estará seguramente moi ben feito, que é na páxina 101 a 103, o decreto 209/2026, unha proposta que fai a empresa concesionaria da auga, que conocemos, que aproba a alcaldía solicitando permiso para unha cometida de agua, isto, aquilo, aquilo outro. Me parece ben. Bien, non é, digamos, ben, parece ben que se controle iso. Pero a pregunta é a primeira vez que se fai? Non é a primeira. Desde que estou eu aquí, ou é a primeira vez que se fai a golpe de decreto? Igual non me enterei eu por eso. Igual se lle colou algún. Estos soen ser conexións de auga que se fan en fincas, que non, alá donde non hai unha vivenda como tal. Teñen que pedir unha autorización expresa. Pois, eso, alguén que quer levar agua a un terreo, ou para reja ou para o que sea. Pídese unha autorización de outra forma. Alcaldesa, que non é así, non é así precisamente. Pois si xa sabe usted como é, para que pregunta. Deixa vos así. Vamos a ver.
vistas as solicitudes de conexión do Servicio Público de Suministración de Agua Corrente presentadas pola empresa concesionaria o que é autorizar as seguintes conexións de acordo co artigo 11 do Servicio Público de Suministración de Agua Corrente. Insisto na pregunta, que non me extraña que se pida permiso e que o teña que conceder a alcaldía, pero antes se facía isto, e por que se fai agora? Sempre se fixo, Sí. É a primeira vez que o O vexo. que pasa é que se acumulan normalmente varias solicitudes e se fai un decreto con todas as que hai. É a primeira Pero vez que o eso vexo. fíxose Bueno, sempre. bien, Bueno, polo menos que eu sei. bien. Nada, 4 cousiñas. Falolle novamente da ordenanza do mercado, modificar a ordenanza, modificar o reglamento, aprobouse a moción miña fai 2 anos e seguimos esperando. Para canto? Pois creo que xa saleu a resolución da concesión da subvención, verdad? Sí, sí. Xa se adxudicou a empresa. Dixenlle no último pleno que pediramos unha subvención para unha empresa, para unha empresa, perdón, para o que a subvención concedeuse e agora mesmo está adxudicada xa a empresa que ten que facer estudo. Volvo a preguntar. Unha cousa é o estudio se requiere algunhas obras de mellora dentro do inmoble. O estudio refiérese a un proxecto de dinamización do mercado de abastos. Bien. Vale. E según o que diga según o que saia co estudo, pois farase a ordenanza nun camiño ou noutro. Bueno, cousas modernas. Continúo. Ordenanza do mercado está. Praza de Bastos tamén. Do camping da Bauga se preguntou. Aí sí que facía falta facer un traballo. Fala vostede que está un delineante facendo. Igual iso é non un problema de un delineante, sino de un arquitecto. Para facer, ou habrá que facer incluso unha planimetría dos exteriores aquí e lá. A planimetría é o que están facendo. Están facendo a planimetría, e se Sí. pode facer un delineante. Pero falou dos corrunchos, sí. Vamos, en Claro, definitiva... porque o edificio ten moitos recovecos e ten distintas plantas e para facer o levantamento planimétrico leva traballo, non é unha nave chan e rasa cuadrada sin máis. En definitiva, que non para este ano non abre a instalación. Pois esperemos que non se retrase moito. Bien, bom, acabando con nada, unha cousa, dúas cousas, vamos moi ben. RPT, o comunicado que foi no seu momento, a representación sindical, hubo respostas por parte da representación sindical acerca do borrador, Sí. misterioso borrador para os señores Houbo respostas concelleiros. e mañán temos comité. Mañán temos mesa de negociación da RPT. Houbo alegacións, estudiáronse as alegacións, e mañán hai comité para resolver estas alegacións, as que fixeron os sindicatos no comité, as que fixeron os distintos traballadores a título individual, respóndenselle de forma individual a cada un deles. Bien, concretamente do Consello de Contas xa falamos algo, non? Si, xa lle dixen que non chegara. Pois damos, eu, pola miña banda, dou por rematado estos improperios. Ben, pois se non hai máis rogos e preguntas, antes de rematar a sesión, quero comunicarlles a todas e a todos que Muros foi seleccionado para participar no programa do Gran Prix e agora mesmo estamos en fase de seleccionar público e máis participantes. Todo aquel que quira botarse unhas risas e levar o nome do noso concello aos platos de RTVE para que por primeira vez un pobo de Galicia chegue a final, pódese apuntar. E sin máis, boa noite a todos.